Construción dun ovoscopio. Un ovoscopio é un dispositivo que, por medio da luz, permite ver o interior dun ovo. Este ovoscopio non vai ser moi potente, polo que non verás todo o interior do ovo. Se queres construir un ovoscopio que permita ver o ovo con máis detalle, necesitarás unha lanterna que emita moita intensidade de luz. Materiais necesarios: un LED ultrabrillante, neste caso utilizaremos un LED que recortamos dunha tira. Tesoiras, lápis, cinta de cobre ou un cable eléctrico. Cable eléctrico para a conexión, mellor con pinzas. Unha caixa de cartón pequena, que non teña moita altura. Pilas, mellor recargables, ou unha batería externa, power bank. O primeiro paso é debuxar a posición do LED no interior da caixa. Identifica os polos positivo e negativo do LED. Se utilizas un LED con patillas, debes lembrar que o terminal máis largo é o positivo. Recorta o LED para separar ben cada colector. No caso dun LED con patillas, só debes separalas. Pega a cinta condutora de cobre deixando un extremo para poñer sobre o conector do LED para mellorar o contacto. Fai un burato na caixa para colocar o ovo e que se manteña estable, tamén para que a iluminación do LED chegue ao ovo. Conecta os cables ao portapilas ou á batería externa. Presta moita atención ao conectalo polo positivo da pila co polo positivo do LED e o mesmo co polo negativo. Podes estragar o LED se o conectas mal. Prendo o LED e observa o efecto na escuridade.